Irene Grau gana o premio Díaz Pardo da Deputación da Coruña. O xurado escolleu por unanimidade a obra elaborada con cinzas recollidas nos incendios de Galicia en 2017 sobre lenzo. A artista valenciana Irene Grau, coa súa obra titulada Sobre lo que resta, é a gañadora do 17º certame Isaac Díaz Pardo de Artes Plásticas da Deputación da Coruña. A obra está realizada con cinzas recollidas dos incendios en Galicia no 2017 sobre Lenzo. Un xurado composto por Elna Vangueses, David Barro, Xosé Manuel Buxán, Ángela Caramés e Mauro Trastoi, gañador de edición anterior, escolleu por unanimidade a obra da de artista, dentre de as 40 finalistas que foran seleccionadas do total das presentadas a esta convocatoria. O xurado valorou a calidade da obra presentada e a súa originalidade e capacidade conceptual e crítica para transferir a paisaxe e o contexto galego á pintura. Tamén destacou a coherencia á hora de traballar o pictórico a partir da acción de camiñar e de observar a realidade, así como a sustentabilidade dos usos dos materiais empregados en referencia á cinza procedente dos incendios do ano 2017. A artista Vive e traballa en Santiago de Compostela e é doutora en Belas Artes pola Universidade Politécnica de Valencia. En 2010 recibiu unha bolsa de excelencia académica e de 2011 a 2015 a bolsa concedida polo Ministerio de Educación, Cultura e Deporte para desenvolver os seus estudos de doutoramento.